Boas noites a todos. Nos vamos a apoyar a proposta do Partido Socialista, ainda que, evidentemente, creemos en alternativa, como xa ofixemos na Comisión de Pesca, que sería bom concretar sobre alguna actividade concreta que se está a plantexar nese debate e que, habilmente, ANFACO pretende utilizar os traballadores e o conxunto deste Parlamento para sacar adiante un acordo que lles beneficie empresarialmente, aínda que eso signifique, en moitos casos, pérdida de emprego. E vou a decir por qué. Esta proposta ven moi, digamos, ao tino si falamos do tratado que se está a negociar con Tailandia e donde o que se pretende é liberar de aranceis a introducción de conserva tailandesa e que, evidentemente, todos estamos de acordo que eso non pode ser así, que se supón un ataque brutal ao emprego deste país e que dos 12.000 empregos que se dan a día de hoxe na conserva galega podemos quedar en 7.000 menos de empregos que, fundamentalmente, emprego feminino e, por certo, moi mal pagado. Por tanto, non podemos máis que dicir que estamos en contra dese acordo. Pero ANFACO está utilizando este debate para obviar unha realidad. E é que o que pretende, en realidad, a industria conserveira galega é que no acordo si se inclúa a posible introducción dos lombos de atún limpos. Para que? Pois para que despois sexan simplemente empaquetados en Galicia e vendidos, eso sí, como producto galego. E iso, evidentemente, é así e é posible pola inestimable colaboración do Partido Popular na Unión Europea, que ten permitido con que no etiquetaxe se poda dicir que un producto galego con que solamente unha das fases da súa producción se faga en Galicia. É dicir, un atún pescado fora do eido das nosas costas e dos nosos pesqueiros, un atún producido e limpado en Tailandia, que simplemente se ponga lata ou cartón en Galicia, pode dicirse que é un producto galego e, por tanto, se pode enganar a cidadanía. E iso é o que quere a empresa e a industria deste país, porque o que pretende é eliminar emprego e, por lo tanto, facer dumping social e empregar a traballadores tailandeses moito máis baratos para limpar o atún e que non o limpen traballadoras galegas que, a día de hoxe, teñen unhas condicións mellores que os tailandeses. Temos que recordar que o coste laboral en Tailandia está entre 80 e 100 euros mensuales, cando en Galicia, evidentemente, o coste é outro. Por lo tanto, se denunciamos o acordo, temos que denunciar de forma moi clara que ese acordo tamén ten que excluir a importación de atún limpo, porque senón estaremos ante a situación que se deu neste país cando no 2007 se tratou ou se aprobou o acordo con Chile para importar mexilón. E as cifras son moi evidentes. Antes do acordo con Chile, neste país se importaban 127.000 toneladas de mexilón chileno. A día de hoxe se importan 244.000 toneladas de mexilón chileno. Neste país, antes do acordo con Chile, se producía e se vendía 300.000 toneladas de mexilón. A día de hoxe se producen 227.000. Esa é a realidade de algo que xa coñecemos e que se pode trasladar o atún e que, por tanto, non podemos consentir que saia adiante este acordo. E non o podemos consentir porque significa dúas situacións que, dende logo, dende a Federación Galega queremos combatir. A primeira é a externalización da nosa producción e a segunda, empeorar as condicións de emprego e de traballo das nosas mulleres, das nosas compañeiras que se dedican a día de hoxe a conserva no conxunto deste país. Pero non podemos e non debemos esquecer que si denunciamos o acordo tamén temos que denunciar a actual situación do mexilón, porque en todos os supermercados deste país, en todas as tendas deste país, se sigue a vender mexilón como se fose galego que non o é. Hai centenares de estanterías onde aparece unha bandeira galega con producto que evidentemente non é galego, é chileno. Todos os días no porto de Ribeira, todos os días no porto de Vila García, todos os días no porto de Vigo se desembarca mexilón conxelado procedente de Chile, que logo é etiquetado e producido en Galicia como se fose das rías galegas. E é unha realidade que temos que combatir. Por tanto, se temos esa experiencia, non podemos consentir que no futuro se faga o mismo co o atún procedente de Tailandia ou de outros países. Pero temos que combatir tamén a situación laboral deses países. E non basta con decirle a Unión Europea que exixe. Tenemos que, dunha vez por todas, establecer medidas diplomáticas contundentes para evitar o emprego infantil neses países, para evitar as situacións de salubridade destes países, para evitar que, en definitiva, se sean explotados traballadores e traballadoras máis alá das nosas fronteiras, porque son tamén traballadores que merecen ser respetados e merecen a nosa axuda dende unha organización como a nosa que defende a clase obreira e a clase traballadora.
Por iso, nosotros, recordando que hai un acordo unánime da Comisión de Pesca rexeitando o acordo con Tailandia, creemos que é o momento tamén de que o conxunto de grupos apoyemos esta proposta, pero que non basta co apoio. Porque eu tamén digo, e o digo sempre nesta Cámara, que aquí moitas veces apoiamos cousas por unanimidade, pero nos quedamos en iso. Non se fai nada máis para sacar iso adiante. Por tanto, exiximos ao Goberno que de forma decidida se implante perante a Unión Europea e sea que de tumbar este acordo. Porque si vamos a permitir que se introduzca atún tailandés nas nosas costas e nas nosas conserveiras a precios de ganga, é porque outros, a cambio, van a vender bienes de equipo como os alemáns ou como os holandeses en Tailandia. E, por lo tanto, unha vez máis, Galicia é moneda de cambio e é a irmán pobre da Unión Europea que solamente é vilipendiada e pisoteada por os, digamos, intencións da Troika e a Merkel a súa cabeza. Thank you.